tenía a sensación de que coñecíamos moi ben o cine americano e a nosa formación audiovisual, o noso modo de acceder ao cinema era mediante un método de tempo narrativo clásico, non? É o que se chama un modelo ou modo institucional de representación. E eu quería loitar un pouco contra esa idea de que todo o cine ten que adecuarse a esos códigos narrativos, non? Aftos os dromos ideolos os tratustis e gropes que a case fora a la geónoma. Excuse me. Os autores en Europa viven máis pegados a organismos públicos, a subvención, precisan dunha serie de mecanismos financeiros que non teñen relación co propio cine. Son externos, son exógenos ao cinema. E en Estados Unidos non ocurre, é dicir, hai unha frase típica que diz que o director vale o que a súa última película. Nos han dicho que había unos 70 invitados. Y no hay supervivientes. Aquí tampoco encanto. No me llames encanto. Encuentro. Aquí tampoco encuentro. Y ahora o cineasta vai onde o chaman, ¿no? Non sei, Guillermo del Toro, falábamos de Guillermo del Toro, mexicano, americano, español, ele fai películas en... ten unha casa en Londres, outra en Madrid, outra en Estados Unidos, outra en México. Que cine español, cine inglés, cine americano, cine mexicano. Si con ti, som ha chon. Teño como a película máis importante de cine europeo Ordet, que é unha película de Dreyer que se estudia en todas as universidades de todo o mundo, que se chama La Palabra. Para min é quizáis a máis completa. Eu son ateo e a película fala de religión e dos milagros e consigue que as persoas que non creen en Deus teñan unha visión máis próxima ao concepto do que é Deus, non? Non pedo aí a comer. Despois de cine de xénero, gustame moito unha película que se chama El silencio dun hombre, en francés Le Samurai, con Alain Delon, que é un cine policiaco que quizáis sea o máis perto que ha estado o cine europeo do cine americano. Esa é unha película máxica do ano 67. E tamén de Visconti, gustame moito Senso, ainda que aportado o libro é Morte en Venecia, que se basa na novela de Thomas Mann. Senso é unha película do ano 54 ambientada en Venecia e en Verona, e para min é o máis perto que está o cine da ópera. Un desconocido, un austriaco, un oficial, yo, unha mujer italiana, casada, unha mujer que nunca había sido frívola.